Así? ¡Un aplauso! Outra vez, a ver, pero é así, Agora teñes poñer yo horas? punto. Sí, tens que arrimar os... Eso é así, o sea, así. Eu son correcto. Hai que afinalo, pero bueno. Vale, vai a de tres outra vez, quero un aplauso. Dalle, a terceira vai a vencida. Dúas, que presión. Tres. Hai que comer un pouco máis, Alba. ¡Ese aplauso! Claro que sí. Ah, sí, claro, Ahí. é merecido. Por la Ahora intentona. podemos vos pedir que nos toquedes vos unha. Sí, para que, claro, para facernos unha idea. Vale, pois, idevos preparando. Sí, que o toque el, a ver como sería. Try. Sí, try. Ora, imos a saber como sonaría en realidade, porque eu fixo... Ah, esta outra cousa. Oh, que maravilla! Que maravilla! Isto xa é outra cousa, Alberto. Ben, que sí. Ahora sí, un aplauso de verdade. Imos despedir así, compañeros, coitando este maravilloso instrumento que descubrimos esta tarde, un corno dos Alpes suizos. Teñen máis. No día de San Cosme e de San Damián, porque temos ademais un Damián, como dicíamos, en plató. Esta tarde temos que felicitalo porque está de santo. E, mentras tanto, nos quedamos aquí festexando. Dios, que menudo panorama montamos ahora aquí. Mirade como está a plaza toda chea de xente. Imos seguir festexando e repetimos, desexámoslle un feliz santo a ese Damián que nos acompaña hoxe. Claro que sí, moitísimas grazas, Alba. Día de San Cosme San Damián, celebración en Baiona con un tempo impresionante e ben é certo que estamos con Damián. Parabéns. Muchas gracias. Pero non che deixan un día pa ti só, ten que ser San Cosme San Damián. Bueno, Hai que pues está compartirlo. ben. Está ben de razón. Vamos a compartir. Estamos na mesa laretare compartindo tamén con Damián, con Ana de Chapa e con mesmísimo Farruco. Boas tardes. Boas e santas. Sí, señor. Así dicía a miña tía Manuela, unha analfabeta e sabia. Sempre dicía, boas e santas, filliños. Falando de santas, déxame saudar a Ana de Chapa. Hola. Que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Que maravilla. Pensei que... Non dixoraba polo de Santa, No, de ti ela tampouco. está agardando. Pensei que Farruco xa iba a empezar con os seus contos. Maravilla os contos de Farruco, que agora ademais se recollen nun libro que ves de presentar esta semana en Santiago de Compostela, no Teatro Principal. Sí, señores, o día 24, o día da Mercede, patrona de presos e cautivos, que deso sabía moito Farruco por falar de máis nun tempo que había que falar de menos. Canto sabes, eh? Eu cando vexo cosas de Farruco e vexo este libro, claro, podría ser unha enciclopedia, porque podrías escribir milleiros e E logo milleiros de ti non tes páxinas. o libro de Farruco, eu teño o primeiro libro. Aí si dincho Eu na festa da teño. empanada. Que O da festa da empanada? No, dincho o libro na festa da No, empanada. firmáchermo. Firmeicho, non xo di que é verdad E que non. comprei na feira da súa, na feira da Exactamente. Ulla. Pero este notes. A como os vende? A como os vende? Non, vende os Galaxia. Escoita un Non sei momento, ver. estaba na feira da Ulla o meu fillo, e como sabe que eu leo moito, trouxomo da Ulla. Comprou o meu fillo na feira da Ulla. Vende os Galaxia e aos escritores, aos autores, danos un 1%. Un 2%, non un máis. 2%. Arregalo. O sea, eu a este libro debo ganarlle €1. Bueno, Pouco Bueno, che dan, logo. pero mira, é un libro que queda aí para a historia. É moi bonito. Como para a historia queda o propio Farruco. O que pasa é que non o escribín eu. Escribiu no Farruco Louro Lestedo, o meu fillo artístico. Porque, aínda que somos o mismo, hai notables diferenzas entre un e outro. Eu son un urbanita, nado e avellentado en Compostela, e Farruco é un velliño da aldea. Di a enciclopedia galega, di un personaxe que ve a vida con retranca e con ironía. Ás veces un mala leite e outras veces un velliño tenro e sentimental. Que bonito. Por favor, estaba lendo as palabras que están na contraportada do libro e son impresionantes, porque é certo que ti naciste en Compostela, un neno urbanita, Sí, que é señor. certo que era unha Compostela que tampouco era unha gran urbe daquela, pero non sei quen te achega a ti os contos e as historias do rural. Pois mira, sendo un urbanita, decía meu irmán Diego, eu nací na Rodovilar, que é o corazón de Santiago, e Santiago é o corazón de Galicia, polo tanto eu nací no corazón do corazón. Bueno, pois sendo un urbanita, cando íbamos a Soutomayor, a terra de meu pai, onde nací o meu pai, pois eu tiña unha tía abuela, da que falei agora cando saudei, a miña tía Manuela, que me collía no seu regazo e contábame contos. E eu xa empecé a quedar engaiolado con aqueles contos. Logo, pois, eu era moi amigo de don José Carro Otero, que tiña unha gran biblioteca o seu tío, o gran intelectual don Jesús Otero, don Jesús Carro, e tiña unhas revistas galegas que tiñan na portada un dibuixo de Castelao. E eu aprendía esos dibuixos de Castelao, os textos, e chegaba a un colexio de señoritos donde falar galego
era pecado. Dice, ay, habla gallego como la muchacha. Ay, mira, que aldeano, habla como los de la aldea. E donde falara que el galego empezou a emprender a xente, por exemplo, cando lle contaba isto, fixémola unha, fixémola grande, fixémola libre, fixémola boa, e cousas así. Entón, aquelo foi enganchando, foi enganchando. E aí, logo, polo meu carácter de ferreteiro, meu pai tiña unha ferretería, os xoves había feira en Santiago, viñan moitos paisanos, e entón eu estaba na ferretería, escoitaba aqueles xoves falando, tamén me foi enganchando aquel mundo rural. O que pasa é que o urbanita era Xosé Luis Bernal. Exactamente. O labrego, o do rural é Farruco. É Farruco. Pero a estas alturas da vida eu creo que xa non se pode separar un do outro e eu creo que se acaban confundindo os dous, non? Ata o extremo que non sei eu. Non sabe, non sei eu quen son. Miña naiciña que tiña 90 anos dicíame, Farruco. Dice, mamá, José Luis, José por papá, Luis por a tía, por a madrilla e tal. No, eres Farruco. Miña nai. Bautizoume Farruco. Home, unha vez fun a actuar a unha festa, dironme un talón, pagaronme cun talón, e cando fun cobrar ao banco, dixomo o director do banco, mire, aquí non hai conta de Farruco, porque puxeronme a Farruco. Pero, bueno, conocíanme e dixo, bueno, ven sendo o mesmo. Sí, señor, dúas persoas nunha. Pois, falando de cobrar, imos comezar a laretar, que aquí non nos gusta debullar temas e, sobre todo, criticar e, bueno, botar pa fora. Moi ben, parece ben. Mirado que fixo un veciño da estrada cos seus cartos tras falecer. Deulle a Cáritas unha herdanza que rolda o 1.000.000 de euros. Non sei que vos parece isto. E non sei que lle parece a familia. Bueno, en primer lugar, normalmente, cando hai estas donacións a institucións benéficas e tal, normalmente non hai boa relación ca familia. Eso xa para empezar. Eso empeza así. Entón, a familia xa o estaría esperando. Ora queixará, xa chorará. Pero, bueno, tamén nin outro caso hoxe no periódico dun señor que na porta dunha lotería había un mendicante e deixaronlle 5.000 euros nun sobre. Toma. Sí, sí. A mí isto da porta dun... Estamos lo vendo en Málaga. En Málaga, exactamente. 4.100 euros. E curioso porque estamos lendo que o día seguinte esa administración pois repartiu centos de miles de euros no sorteo da Lotería Nacional. Non sei se o karma, iso ou non. Supoño que ele sería o que lle tocou. Casualidades da vida. Sí. A mí isto de pedir nas portas, hai un conto dun... moi rápido, hai un conto dun velliño, dun mendicante que está na porta dun banco todos os días. Polo amor de Dios, deme algo. E nada, o director facía o tolo. Deme algo, polo amor de Dios, nada. E outro día, un día díxolle, polo amor de Dios e pola Virxen debe algo. Ah, bueno, había dos avales, xa Dios e a Virxen. Xa boa. Oye, estou me dando conta que Farruco é como a kriptonita de Ana de Chapa. Estás aquí embelesada con Farruco, non dis nin pío. É que non hai moitos días que estuve con Farruco na bandera, non o sabías ti? Non sabía. Sí, Sí, a túa vida non a sei. Estuvo na festa da empanada comigo. Ah, vale. Pero estás embelesada, que non Porque dis a min nin pío. deronme un trofeo na empanada, non sabía. Deronche un trofeo? Sí. Pero pola trayectoria de Polveira? Ti tes que falar con Trisa, que me grabou Madonna, Trisa. por Madonna. E falei de ti Con e compañeira Trisa de Marcial e de Pero falarías mal, espero. Eu falei. Ben, dixe mal, non? Falarías mal. Falaches ben ou como sempre? Eu falei ben, eu falei. Ti fala con Trisa que che dé o reportaje que Porque ten. ti non me vas contar. Que eu estuve con Trisa. Rodoume ali Trisa. Trixa, si nos estás a ver, por favor, chámanos e contanos que fixestes aí con Ana de Chapa e, sobre todo, si necesitache terapia o día seguinte. Porque igual necesitou. Non necesitou Non, nada, necesitou. no. Era maravillosa. Ben, vamos facer unha pregunta para todos, vale? Pero hai que ser sinceros, vale? Porque algún xo coñezo máis que outro e sei se mentides ou non. Vos sodes de queixarvos moito, sodes queixicas. No, eu non. Bueno, Sí, somos todos, que nin dixo nin pío. Depende do día. Damián, ti es queixica ou non? Eu creo que non, pero de vez en cando sí que me queixo. Ti crees que costanos aceptalo? Marcial? Un pouco, sí. Queixica, Marcial. Ese queixas a muller, eu non teño que quen queixar. Eu veño aquí a queixome co ti, verdad? Efectivamente. Pois teño unha boa noticia Pero para cando vos. me queixo porque estou malo, home. Claro, teño unha boa noticia para vos, que unha noticia boa para os choromicas. Parece ser que vivides máis sanos si protestades. Porque no momento que se protesta, pois sobe a dopamina e parece ser que nos sentimos bastante mellor. É dicir, que queixarse é bo ata certo punto. non Porque os médicos... estou de acordo en absoluto. Non estás de acordo? En absoluto. Eu Hasta certo tampouco, punto, os médicos recomendan non queixarse de todo o tempo porque iso pode ter un efecto negativo para a saúde tamén. Efectivamente, eu conozco un amigo
que se queixaba tanto que se tiña unha uña encarnada xa pensaba que lle había que amputar a man. Se tiña un carafuncho xa pensaba que tiña un cáncer, un cancro. O médico acabou non facéndolle caso e morreu dunha torcerina por tocar o carallo. Bueno, queríamos reír do pobre do teu amigo, pero di a ciencia que realmente cando nos queixamos é como que estamos manifestando os nosos sentimentos e que iso está ben e que xera unha dopamina que fai que nos atopemos mellor e que é bo para a nosa saúde. Pero ata certo punto. Pois eu queixeime e case acabo no paredón. Cando me queixei na milicia universitaria, por chamarlle Cantinflas a Franco, mandou o carallo. E case acabo no paredón. Se contei o conto dun Eran outros tempos para queixarse. Contei o conto dun paisaniño que vai a París e paga con un peso, con 5 pesetas, e dillo o garzón, non é posible pagar con esta moneda, hai que pagar con francos. E dixe, logo se que está aí, que carallo, é Cantinflas. Foi así tal cual? Tal cual. Salindo do escenario, esposado. Aqueles tempos, como decías antes, naqueles tempos nos que falabas demais cando había que falar de menos. Cando había que falar de menos. Eu sempre falei demais, como podedes observar. Damián, estás calado de todo, Estou atendendo a Farruco, que hai moito que atender. Hai moito que aprender tamén. É certo, hai moitísimo que aprender. Imos seguir agora cunha historia bonita, unha historia protagonizada por Roski, un can de Campo Lameiro que logrou atopar o seu dono, quen lle buscaba dende hai 3 anos. Paco Silva, boas tardes. Boas tardes. Que sentiches cando viche a Roski despois de tanto tempo? E que sentiu o can, Roski? Pois, o can máis ou menos reconoceume, pero son 4 anos que se apareceu, era un cachorriño, en fin. Claro, Paco, porque ese foi un can que apareceu un pouco nas vosas vidas, non? Apareceu pola casa e vos comezastelo a criar, comezou a ser o voso can. Non, este can non foi un can que... Era un cachorriño moi pequeno e apareceu por ali perdido, entón a dar algo de comer e tal, arrimouse a casa. E, bueno, estaba con unha persona maior, que era miña sogra, e non sei, un día para outro se perdeu. Pero que foi del durante todo este tempo, Paco? Foron 3 anos sen saber do can, sen saber de Roski, pero tampouco tendes unha idea como puido sobrevivir, por onde andaría, que estivo, ninguén vos dixo nada? Non, o can fixa a denuncia correspondiente, o can viña moito aquí ao bar que hai aquí no pueblo, porque iba a xogar aí a partida, e bueno, viña a xogar con rapaces, con outros cans que había por aquí. E un día a noite, pois foi nun domingo a noite, pois cando se apareceu o que non levou, non sei, non se supo máis nada de. Publiquei-no, denunciei-no, puxen fotografías, que nadie dou pista dele. E o can este foi un misterio porque encontrou aquí unha chica, porque aí o día 18 deste mes, pois morreu aquí un señor. Entonces, pois, fixose yo, bueno, dunha aldea do lado, de cerca de 4 kilómetros por aí. Eu, no medio da misa, apareceu o can na iglesia, quixo non botar fora, o can non marchou, dalle sepultura ao que falleceu, e o can deitou ao pé da iglesia, botou ali 2 días, sin moverse. Entón, pasou unha chava, concho, que será, que non será, que facerá aquí este can, e levou ao veterinario aquí a Moraña. Baixaron o lector, e resulta que era, bueno, me faltara a mí. Claro, porque tiña chip Roski, claro, a importancia de poñerlle un chip ás mascotas. Claro, tiña o chip, tiña as vacunas, que o can tiño ben, o bichito estaba aí con miña sogra e estaba enamorado do can. O sea, por canciño, pero o canciño non apareceu máis hasta anteayer. E o can, supoño, estaría ben tratado, non? Sí, o can está, flaco non está, tiña bastantes pulgas, e máis oi, unha cosa normal, como o can de calquera, non estaba lá moi limpio, pero tampouco non é dicir estaba abandonado nin tirado, Como foi ese reencontro? Cando chega o can onde a vos ou cando vos reencontrades, como reaccionou o animal? O animal é un animal que é moi dócil, entón se saluda a todo o mundo. E, bueno, quedou todo contento, pero tamén non foi unha coisa así como a loca de nun principio que te reconocera. Pero si, despois ao chegar a casa solteino, e claro,
Empezou a cheirar por aquí e por ali e tal, e pois se deitar non se deitaba sempre, que tiña ali, miña sogra tiña ali unha alfombra con unha toalla por riba para que dormira ali. Claro. E marchou a dormir ali, todo contento. Pois Paco, moitísimas grazas por falar con nós e alegramos de poder contar unha historia bonita, unha historia con un final feliz. Así que parabéns que xa estades todos xuntos na familia. Vale, por eso se vos, hombre. Unha aperta para ti e para Trotsky tamén. Hasta logo. Unha aperta. Logo, Paco. Que Ben, unha historias, historia feliz. Outro día ven a noticia, foi onte, ven a noticia dun gato que o perderon unhas vacacións e cruzou 1.500 kilómetros en Estados Unidos. 1.500 kilómetros o gato. E apareceu na casa outra vez. Así que se algún día te desfaz dun gato, Ana, non o fagas iso. É como me podes facer eu de Xan. Non me acordaba que tes un gato que... Ti ben o sabes. Pero non me acordaba ahora mismo, non me acordaba. Teño a Xan comigo. Está ben cuidado. E non, a noite estuvo aquí dormindo, así comigo. Ah, Xan dorme eu contigo? Eu televisión. Dorme ¿Ah, sí? contigo? Sí, Xan dorme comigo, dorme aquí no meu peito. Entendes, Xan? Entendino É perfectamente. que quero moito a Xan, eu. Uf, que declaración de amor. A quen? A Xan, quero Xan, claro, o gato, o gato. Ela a min quéreme moito, E a min tamén. Home, ti, sí, é Un Xan, pouco é menos. Xan, é Xan. Claro. Eu quero vos a todos vos e a todos vos, así que moitísimas Ti como te grazas. chamas? Non sei. Que non sabes como me chamo? Sí. Como ao gato. Nunca sí que non me está vacilando nada de Chapo, ¿no? Pero é a É maravilla. que lle puxo o nombre por ti. Por eso digo que declaración de amor. Claro que sí, un aplauso para Ana de Chapa, para Damián e para Farruco. Moitísimas grazas por estar hoxe con nós aquí. Moito éxito co libro. Por favor, sempre que queiras contar contos, que sabemos que che gusta, podes parar aquí no Quen anda aí, que nos encanta. Moitas grazas. Aí non conta porque de vez en cando necesito desafoarme. Sí, señor. Ben falado. E agora chega o momento da verdade. Marcial dixo que non era moi queixica. Imos yo preguntar a súa médico de cabeceira, porque está con nós Teresa Castro, non Raquel Atanes. Pero non sei se por isto do segredo profesional pode desvelar ou non se Marcial Mouzo é ben queixica e vai nos enterrar a todos ou non. Teresa, ti con liberdade. Eu o Marcial como paciente o conozo pouco. Algo sí, pero pouco. Algo sí, mira, xa yo deixo caer. Polo tanto, bueno, non médica debo de comentar cabeceira. nada.